Estou así nun momento no que estou repasando moito a Sartre e levo moitos días pensando nunha cousa. Sartre dicía sobre a decepción, non? Que a decepción é a revelación da verdade. E Sartre dicía que a verdade dunha persoa son os seus actos. Os teus actos é o que ti és, é a túa verdade. Pensaba en min, non? Hai unha cousa respecto da sociedade que me levou a caer nun momento moi duro existencialmente, non? E é como se me decepcionase ca sociedade. Tiven esa revelación da verdade. Eu falo desde ese punto da filosofía dos afectos. Eso, temos que ser tribo, o máis importante coma seres humanos son os afectos. Que é o que nos vincula, que nos permite esa socialización máis superficial, que está moi ben, e construír tamén ese ecosistema afectivo noso, non? E máis, toda persoa ten unha estrutura afectiva que ten que ver con como se vincula, como acolle as outras persoas, como se deixa acoller e querer e coidar, como coidas e como permites, non? E cando a túa estrutura afectiva é san e a traballas, isto funciona. A realidade é que funciona. Mais nunha sociedade tan deforme, non? Ter esa revelación para min tuvo que ver, claro, evidentemente cos meus vínculos. Ao final, a filosofía e o teu pensamento ti falo desde o teu punto de vista, non? Non hai moito, dicíame unha amiga miña, Isabel Reis Samartín, non? Que sempre parece que falo das cousas que me pasaron. Isto é unha realidade. Cada persoa fala desde a súa perspectiva, desde o seu contexto, desde a súa traxectoria vital, sí? A túa traxectoria vital tamén trata de camiñar cara á liberdade desobedecendo eses mandados. A miña gran decepción coa sociedade foi esa idea de que a xente non é libre, non? De que ao final estaba rodeada de persoas que deciden non enfrontar a súa liberdade, viven nesa desgana, eses vínculos que ao final non valen nada en tanto ti estás todo o tempo, non? Sendo consciente e entregándote desde un punto de vista humano, non? Loitando contra o mandado e dicir, a mí non me importa o que diga a sociedade, eu esta xente quérolle, eu quero coidar para que un día me coiden, se chega o momento, non? Eu, ademais, tive na vida ese momento onde todo fallou, nivel laboral, familiar, que ten que ver contigo mesma, non? Co teu proceso de madurez. E deime conta que por máis que eu sexa moi auténtica, moi... É que non sei, para usar as cousas que se din sempre, non? Unha persoa cunha sensibilidade máis elevada, unha persoa que nese exercicio da liberdade, pois xa me dá igual, sabes? O que diga a sociedade. Non vale de nada, non? Se as outras persoas non son así. E aí houbo ese punto de decepción, que diría Sartre, pero decepcioneime con persoas concretas, moitísimo, e daí empecei a pensar, non? Que estaba mal nestas persoas. Estaba mal que non son libres, que se negan a si mesmas, ao querer obedecer, non?
encaixar e que as validen e estar nesa matrix social, nesa simulación, pois non son como a min. E dá igual o que eu sexa, non importa. E aquí hai ese momento onde dis, eu non son según me ven as outras persoas, nin por como me trataron, porque houve un momento que a min persoas que eu lle quería moito me trataron moi mal, dunha forma moi inxusta, non? Moi descompensada co que eu son. Esa sensación de estaban diante de ti, pero non te estaban vendo, patiño. Non estaban vendo o que ti és. Nese punto, non? Que é ese punto humanista tamén, non? De Sartre. Non dependas das outras persoas para validarte e para construir o que ti és. E aí eu animo sempre as persoas a que o fagan así. As persoas que non te tratan dunha forma xusta, sí? De acordo co que ti és, esas persoas non lle importabas, non te viron. Podelo explicar porque son persoas superadaptadas á sociedade, todo o que ti queiras, non sirve para xustificar. E aquí está ese momento onde poderías falar da túa individualidade, dicir, isto son eu. E ademais, sei seguro que eu quero ser isto. Miras atrás e dis, eu estou satisfeita con quen eu era. Non era perfecta porque son humana. E a imperfección é parte da miña humanidade e está ben. Mellorar tamén dá un sentido existencial á túa vida, querer ser mellor. O individualismo, que non individualidade, é moi de eu son así e eu son así, e aí hai unha negativa a evolucionar. Por iso é unha sociedade inmadura. Porque no momento en que unha persoa, ao mellor con 25 ou 30 anos, decide eu son así, e colle a mensaxe social e obedece, e eu son así, e como son así, entra nese camiño do individualismo. O individualismo exércese contra as outras persoas. A individualidade existe en tanto te vinculas e convive cadas outras persoas. Individualidade e individualismo son dúas cousas que non ditan, son case opostas. E daquela, desde esas teorías de Sartre, eu sí que caín nesa conta de que é unha decepción ca sociedade que nace de que nas persoas que estaban de par de min decepcionanme, xa, dá igual o que fixesen, non? Eu sentín esa revelación da verdade. Dixo, a verdade é esta, que eu son esta persoa e ademais quero ser esta persoa. Eu a estas outras persoas amosei o que son e elas son esta outra cousa que non ten nada que ver comigo. E despois da decepción, eu creo que a decepción leva carraxe, leva tristeza, leva todas estas medo, sí? Todas estas emocións primarias negativas que non o son, en tanto, se ti colles esa carraxe e a transitas e a xestionas, por exemplo, marcas límites, dis, eu estas persoas nas quero na miña vida. Por máis que lles quixen, non as quero. A tristeza ante a perda xa non só desas persoas, porque as persoas que non te tratan ben ou dunha forma xusta, non é, a perda non é a persoa. Perdes aquilo que había, esa versión, perdes o contexto, non? No que ti te vías e querías estar, ademais. Pero esa tristeza axúdache a sair dai e buscar outras formas de te vincular, non?
que che permitan ser auténtica e ser ti. O medo, cando xestionas ben, e non caes, por exemplo, na evitación, nesta evasión, non? Social de, bueno, isto xa non o quero sentir, vou sair aí e facer o mesmo, pero con outras actrices e actores. O medo ben xestionado permíteche avanzar realmente, non? Afrontar ese medo, por exemplo, a perder estes vínculos, perder estas persoas, perder a versión de min que xa se imaginou, non? É dicir, este era o meu contexto e eu aquí era esta persoa, non? Pois vou atravesar o medo e vou perder esa persoa, estarei triste, todo o que teña que facer. É todo un proceso, non? E xusto despois da decepción chega ese punto de afirmarte, reafirmarte en que cousas estaban ben en ti para reforzalas. No caso dos vínculos é moi claro, porque eu me vinculei con persoas que eu non lle importaba nada. E corrixir isto. Porque a veces cando miras atrás dis que é o que fixen eu mal. Pois eu moitas veces fixen mal, eu persoalmente, coidar e mirar por persoas precisamente sin valorar o que elas me podían aportar. Desde ese amor incondicional que dixo sempre, non? O amor é incondicional. A persoa está aí, existe, chegou á miña vida, da forma que sexa, e é valiosa, non? Eu antes dicía moito unha frase que é ningunha vida é insignificante. E creo firmemente niso. Ningunha persoa é insignificante. Ningunha vida, ningunha existencia é insignificante. Mas se para min deixa de ter significado, isto é unha revelación da verdade. É unha revelación da verdade dura. Sentir que de repente a min esta persoa non é insignificante a persoa, mas para min sí. Para min ten que selo. E aí sí que entra o priorizarte, poñerte por diante. Non indo onde a persoa para medirte, o que diría Sartre, necesito que a persoa, eu ganarlle, non? Esta idea dos vínculos superficiais de que é case unha loita de egos, a ver quen pode máis, a ver quen gana, sí? Priorizarte sen depender, que diría Sartre, sen depender das outras persoas, priorizarte ti. Isto en sí pode ser unha forma de vida. Eu vou polo mundo, coñezo persoas, eu acolloas, eu quéroas, eu amósome como son, eu nunca deixei de coñecer persoas en todo este proceso, e sí que o proceso estaba moi presente, eu falaba moito destes temas existenciais, e daquela houbo persoas que foron quedando, non? E que de alguna forma valoráronme e a min sí que, ao mellor nese caso sí que, a ver, todos temos ego. Eu lembro, por exemplo, un día que me dixo o Paulo, non? Que ele entendía que eu teño un nivel de conciencia que está moi por encima, que se ve moi pouco, no que a pesar das miñas dificultades ou de todo o que eu teña que afrontar na miña vida, di sempre es quen de ver máis alá nas vidas alleas. Isto é madurez. Logo estiven en terapia e un pouco esa sensación que vas a terapia e confirmas que non hai nada mal en ti. Tes que xestionar todo isto que fixeches, non? Pero que non hai nada mal en ti en esencia. A túa estrutura afectiva é san e a túa maneira de estar no mundo é priorizándote. E ao priorizarte, evidentemente, sí, hai reaxustes que son duros. E faz o teu camiño. Eu podo explicar
como ti podes ver se as persoas de arredor de ti son sans e se poñen en liña. Pero hai unha cousa por encima de todo iso, síntese. Ti non tes que loitar para que te queiran. Ti és e xa te queren. Ti priorizas aquelas persoas que nun momento dado queres na tua vida, polo que sexa, e automáticamente as persoas priorízante tamén. É mutuo. O que é mutuo, síntese. E xa está. Non hai volta de folla. A persoa que che quere ben sempre te ten presente. Nunca te exclúe. Ata para dentro da súa individualidade, para aquelas cousas que lle gustan moito e que quere, non? E que a ti non che interesan e non queres estar aí. Cousas que non se comparten, pero son importantes para a outra persoa, ainda así compárteas, tente en conta. E aí é onde entra a individualidade, existe en canto a confronto cada outra persoa, non? Eu aí poño un exemplo sempre co de ir bailar. Eu quería aprender a bailar, polo prazer de aprender, e ninguén das persoas da miña vida que tiña interés en aprender a bailar. Eu daquela dixo, eu vou bailar. E se as persoas son sans e te queren e te valoran, pois anímante a ir, alégranse por ti, celebran, pregúntanche, e cando llo contas con emoción e con felicidade, están felices de verte feliz. Iso sí que é amor. Amor é cando a felicidade, a túa felicidade, suma a felicidade da persoa e dentro dos seus obxectivos no vínculo está a facer o posible por colaborar a esa felicidade. E a veces é unha cuestión de presenza e de animarte a que sexas ti e que fagas as cousas que che gusten, de acompañarte neses camiños. É máis sinxelo do que nos parece. O difícil é adaptarte a unha sociedade na que non podes expresar, non podes sentir está mal. O fácil é deixar que saia natural. Eu quéroche, eu cuídote, eu alégrome dos teus logros, eu poño o ombreiro para que chores e eu, cando a vida che pesa, poño da miña parte para axudarte a levar esa carga. Iso é fácil. O difícil é pretender manter persoas na tua vida sen estar disposta a alegrarte, a axudarlles a tirar do seu carro da vida e a coidar e se non o faz, pois claro, vínculo líquido. Eso rompe en calquera momento. Rompe en calquera momento. É máis, a persoa que non está por ti, non lle importas, non? Só se importa ela e só lle importa o uso que fai de ti e para o que ti lle sirves. Iso rompe fácil. Iso cando deixas de alimentar aí, rompe. Sí, o que non rompe fácil é cando as dúas persoas son humanas e as dúas en calquera vínculo, non? Estas amizades onde as dúas persoas é o que dixo eu, non? A sociedade líquida é a sociedade do non sentir. Quen non sinte, gaña. E quen dá é tonta. E quen non dá ten o control. Mais na práctica non é así. Quen dá ten o control de si, absoluto. E agora dá. E despois deixa de dar cando non recibe ou cando recibe un trato inxusto. E quen non dá, sabes,
nun vínculo onde unha persoa dá e a outra non dá, se a que dá para de dar, esta, a que se agarra. E despois é moi certo que quen dá, dá porque ten. E quen non dá, moitas veces é unha persoa que está moi vacía, cando non recibe. Pero a sociedade líquida ten a solución. Todo é sustituíble, todo é intercambiable, capitalismo dos afectos, non? Dá igual. Rachou unha camiseta que era moi roín, que a comprei no Shein, pero dá igual. Está tudo barato aí fora. O mercado dos afectos. O mercado dos afectos. É iso. Mais eu quero ser humana. E digo sempre, eu non sei xogar, eu sei vivir. E ademais quero ser así.